O campo municipal de Vista Alegre acollerá o vindeiro 15 de decembro ás 5 da tarde un partido de fútbol que enfrontará a curas contra Garda Civís. A cita sen parangón terá un carácter solidario, xa que todo o que se recade irá en beneficio de Cáritas. Poñer parte do noso tempo, poñer parte da nosa axuda, da nosa colaboración, pois para que non só durante estas festas do Nadal, sino tamén durante o resto do ano pois podamos paliar un poquinho esta situación das persoas que sufren pois tamén a veces exclusión social e que están pasando por situacións delicadas. Esperamos que acuda mucha gente y lo que se pretende es recaudar el máximo dinero posible para quienes menos tienen y más necesitan. Decir que trataremos de dar un buen espectáculo y que los asistentes pasen una buena tarde. As entradas para asistir a este duelo insólito no que o espectáculo está garantido xa están á venda, cun prezo anticipado de 3 euros. O día do partido será de 5. Aínda así existen outro tipo de fórmulas para poder colaborar coa causa. Pois hai unhas ventas anticipadas a 3 euros e despois no propio día no campo a 5, pero tamén poñemos a disposición un número de conta de Cáritas daqui de Boiro e intentaremos poñer tamén un número de Bizum para que as persoas que estén máis familiarizadas tamén con este sistema de pago. Na presentación do encontro tamén participou o alcalde Xosé Ramón Romero, que destacou este tipo de iniciativas con carácter solidario. Eu a verdade que teño o corazón partido, non sei con quen vou a ir, se co Clero ou coa Guardia Civil, xa o teño claro. A primeira parte irei co Clero, a segunda parte irei coa Garda Civil. Espero que a xente se divirta e que, bueno, porque ao final os fondos van a ir moi ben destinados, como pode ser Cáritas. Entón, desde aquí facer un chamamento aos veciños e as veciñas de Boiro para que o sábado 15 de decembro asistan ás 5 da tarde ao campo de fútbol de Vista Alegre, non? O único que falta é que ese día acompañe o tempo. En iso, igual o Clero xoga con ventaxa.